viño do país é un lugar maravilloso. O sea, basicamente é a versión de Betanzos dos furanchos, solo que ti non compras a comida, ti lévala. Houve tamén algún momento de ao final somos aquí unhas merdeiras que chegamos sin ter ni idea, que valientes, Sí. que inconscientes. Sí, por eso digo que me dá vergonza ver o documental, porque éramos unhas tontas, joder. Por que, en vez de un concurso poético escrito tradicional, non o cambiamos a un slam? Así a xente participa, o público participa. Non sei, na pandemia tuvemos unha enajenación mental transitoria. E ademais foi a túa idea, dixeches, vamos a hacerlo, nos dixemos, claro que sí, Porque, claro. o sea, en Betanzos temos a raíña das festas. O día do patrón, unha rapaza en idade casadeira se viste cun vestido de blanco e vai desfilando por todo o pueblo. Presentándose en Sí, sociedade. era unha presentación. É unha puesta de largo. Sí. Eu quería facer un disco solo de cousas que non se poden decir. Betanzos. Perdón. Outra vez, aí vou. Sí. Gracias. Cantaron la Carmiña e Suso, que foron as primeiras persoas que entrevistamos pa o documental de Pesquedellas, a escoitar, aprender e compartir, e cantábase no Viño do País de Betanzos. E foi ali onde eles o aprenderon, pero vamos, non só o escoitar no Viño do País, é unha canción que está no imaginario popular da xente de Betanzos. Sí. Todos os nosos países saben e... E a partir de aí botamos un ollo, tamén da axuda do arquivo de Betanzos e demais, que manteñen algúns dos apropósitos. E eran obras de teatro que se facían durante o Entroido, musicalizábanse e eran a propósito dun tema en particular. Sabemos que había algún sobre a morte de alguén que se chamaba Momo, en plan, había de todo un pouco, nivel que se chegou a medio profesionalizar, sobre todo na Coruña. Tamén os facían, sabemos que en Ferrol e creo que en Pontedeume, e eran obras de teatro do día a día e ca música pois aproveitaban e criticaban un pouco pois o veciño, comentaban que non arrexaron as rúas, van ser as non sei, van ser as festas, está todo sen amañar, ou Sí. o veciño intentoulle mover o marco. Fomos investigando, normalmente empregaban música popular e despois sabemos que sí que había algunhas con música feita a propósito. Sí. Pero sí, en xeral esta música que é a que máis atopamos nós. Sí. Había moitas variacións, pero chegou a nós así. Sí. E tamén había Casa de Carolina con esa melodía, Vai bailar Carmiña, sí, con ca de Pinocho incluso. Pinocho. Sí. Sí. Máis pan, máis pan, máis pan, máis pan queremos comer, e se non nos lo dan, de fame habíamos de morrer. Así. E despois tamén incluso facían os libretos, cas cancións que houbo nesa obra de teatro, anuncios de propaganda de, sei, almaceles Limiñón que vendía piensos ou movidas así, eso ao acabar a obra vendíano, e no arquivo aínda hai varios deses. Sí que non atopamos o libreto. Exacto, no. Deste que cantamos nós. No. O Viño do País é un lugar maravilloso. O sea, basicamente é a versión de Betanzos dos furanchos, solo que ti non compras a comida, ti lévala. Sí. Sempre ten que ser comida seca, ten que ser comida que podes comer cas más. Sí. Ti levas unha empanada, ti levas unha tortilla cuajada, Non de Betanzos. Claro. ti levas un roxoso. E os adegueiros comparten o viño que lle sobrou da collita dese ano, e vas o alprende ou algo que teñan montado aí con mesas O sea, un baixo, Sí. un garaje. é moi de andar por casa. Sí, eles montan ali o que poden, collen Sí. o viño que fixeron da colleita, gardan o que queren pa eles, o que lles sobrou, véndeno. Ma ti ves que nunha adega hai viño porque está marcado cun loureiro na porta e dis, vale, isto está aberto, podo vir aquí, ca miña comida, cos meus amigos con quen sexa, a tomar o viño e cenar. E ao final tamén vai cos tempos do viño, o sea, empeza máis ou menos polo San Martiño, e as bodegas sí que
sobre todo antes, agora xa non siguen tanto esa norma, pero normalmente abrían de maneira na que non se pisasen unhas a outras. Pois se abre o bullo, a outra espera máis ou menos a que se lle acabe o viño para abrir pois cando lle toca, e a xente está ao tanto deso, pero sí que máis ou menos pois sole ser a mesma temporalidade, e agora xusto pois é tempo de que estén as bodegas abertas. Sí. Hai algunha que xa se lle acabou. Pois mira, Hai que apurar. E bueno, eso, eran sitios nos que a xente se xuntaba. claro, o máis importante, Claro, a xente xuntábase, comía, bebía, de repente que un bota un canto, outro síguelle. claro. Ao final E aí era a vamos. festa montada. Sí. E sí que aí, incluso, pois pais de amigas e tal, que non son de Betanzos, Suso contaba que el viña desde a Coruña ao viña do país de Betanzos a cantar e a beber. Nós non escoitamos tanto, pero sí que claro. sí que pasa. Sí. Sí que pasa, e a nós pasounos de empezarnos a cantar e a xente animarse. Sí. Claro. Pero penso que xa non está tan arraigado eso de vamos ali e cantamos. Sí, ou eu tamén creo que pode ser porque de repente chegamos xente nova e estos dicen, estou aquí todas as semanas, ven esta xente. Claro. Des extraños pasos. Rompemos o seu ecosistema. Sí. Eso é culpa nosa, eu creo que somos os forasteros, somos mal. Claro, hai que ir de maneira habitual. Ao final a xente nova, pois igual vamos pois para celebrar un cumple ou algún día en concreto. E ao final, pois a xente que é da zona toma como se fora unha taberna. Sí, claro. Fan en plan comunidade. Sí. Sí. Pues que diñes é que nace de estar na Escola Municipal de Folclore de Betanzos, na asociación do sitio no que vives, basicamente, noutras palabras, e querer saber máis. Querer saber máis, interesarnos por, de repente, por que estamos bailando este baile, por que esta copla que cantamos di esto e non outra cousa, de onde ven, que dialectalismos hai en cada baile que podemos ver. Entonces, pues foi aí, tiramos pouco a pouco e foi... Claro. Querer investigar. Sí. O sea, ter un grupo como de xente que nos levamos guai no grupo. Ademais, cando fixemos o documental, que foi como a primeira cousa que fixemos, cadrou que estaban Roque, que de audiovisuales. Entón, pois eso, xente con ganas de saber máis e de facer cousas. Sí, sí. Entón, aí pois foi como que todo axudou, e a maiores o feito de ter profes como Pedro Lamas, que planta a semente da curiosidade en ti como alumno, pois eso fai pois Que te queiras tirar para diante e decir, quero saber máis. Sí. E despois, pues claro, nos empezamos a investigar, empezamos a meternos, pedimos ese ano a iniciativa Xove como grupo informal, xa ni siquiera como asociación, como Sí, grupo non era informal. E nos queríamos facer un documental do que nos estábamos vivindo, porque empezou dicindo rollo, como facer unha recollida, pero ao final acabou nos levando a como facer que xente como nós, que non está no folclore, queira entrar dentro, porque realmente a conclusión que sacamos dese documental foi hai que ir ao viño do país. Sí, claro. É onde podemos estar todos xuntos, dependendo das posibilidades económicas que teña, todo o mundo vai estar benvido, todo o mundo pode aprender a cantar nun espazo amable dentro de Betanzos. Entonces, toda esa sabedoría que nos fomos adquirindo durante todo ese documental, dixemos, é que é imposible que nos quedemos con ela. Entonces foi aí cando abrimos o Instagram, abrimos todo e todo o que nos tiñamos compartímolo ca xente para que outra xente como nós que tuvera interés pudera ir ali a escoitar o que a xente decía. Joder, que ao final tamén tiñamos entrevistas de 3 horas. Sí. Con cousas tan interesantes. Sí. E non collen o documental. Claro, no entón, documental que foron, que era media hora, 20 minutos. sí. Sí. Queríamos facer algo para nós, pero tamén por resto. Sí. Algo que nos gustase a nós, obviamente, si non, pues non nos vamos a facer. Efectivamente. Pero non o cones con cariño. aproveitable de decir, fixen un traballo ben feito, fixen unha investigación e a xente pode vela e é moi interesante. Ao final, si se animan un pouquiño, pues bueno, xa fixemos algo. Nós sobre todo fijámonos en Punto e Volta, Sí. que estaba todo en YouTube, era un pouco un formato parecido, Sí. pero xa aí o Instagram era o que era máis fácil, Era o que nos usábamos consumíamos, Sí, claro. O sea, eu decía, que podemos facer que eu entre e diga, boa, quero ver isto. Claro. Instagram. Reels. Bueno, nese momento creo que eran Insta... Que Eran os vídeos. Os posts. Vídeos de Instagram, Sí, post de sí. Instagram.
un formato cortiño que te enganche, Sí, queríamos... que eu quixera velo, Efectivamente. basicamente. E fixeste o documental, pero seguiste facendo cousas, o sea, Sí. non parou aí. É que despois é como unha bola de neve. Sí. Porque vai medrando, máis xente vai pois dicindo, ai, pois este é moi guai para que lle fagades unha entrevista, entón, pois unha cousa vai levando a outra. E tamén esta parte na que de repente nos metimos nunha parte do tradicional que nos non conocíamos. Sí. Nós estábamos, eso, no grupo Azougue e nós estábamos pois, nesa dinámica de temos actuacións, tal, estamos neste grupo, facemos intercambios con outro grupo, pero conocimos o tradicional por ocio e por pura pasión de decir, vamos a unha foliada, conocemos a xente, de repente unha das entrevistadas foi Otilia xa colleu-nos, levounos a non sei cantos sitios e aí pois xa ves outro rollo totalmente diferente. Sí. Totalmente diferente. E claro, eso Foi un engancha. antes e un É que eso despois. engancha que te Sí, cagas. sí. Entonces ti empezas co documental, pero ao mesmo tempo tes a túa parte social na que dis Sí. é que quero saber máis, quero ir a máis sitios, esta xente se lo está pasando que te cagas, porque non o vou a pasar tamén que te cagas. Sí. O grupo que éramos estábamos... Buah, temos que ir a todo. Sí, Claro. Faime un calendario, aí vamos. sí, básicamente. A nivel redes, diría que intentando reinventarnos. Sí. Sí, consideramos que o formato que fixemos Eu non diría obsoleto, pero... non está obsoleto, pero creo que xa non é o punto no que estamos. Efectivamente. Creo que queremos facer outras cousas. O que fixemos agora xa se cubre por outros lados. Sí. Xa hai outra xente en redes compartindo estas cousas, entonces, pois quizáis hai que darlle outra perspectiva diferente. Sí. O sea, que podemos aportarnos novo. Agora, claro. Eu non me sinto así, Para nada, Eu en plan, éramos non me unhas sinto así. pipiolas, non sei que, é que eu dame No. vergonza ver o documental. Sí. O sea, con Luis Prego sí que podías aprender un punto, literalmente un punto día, pero despois tamén no momento no punto de volta sí que tiña algo moi, pois vídeos curtiños e tal, pero é o que decías ti non te podías informar de todo, dábache un algo para que ti te engancharas, pero non podías aprender deso. Sí. O sea, quero dicir, podías aprender moitas cousas deso, pero non podías investigar con eso. Nunca nos pensara así, para nada. Non lo plantexamos así, Fas mover agora desde unha perspectiva completamente diferente. Sí. O sea, E de é que- feito, houve tamén algún momento de ao final somos aquí unhas merdeiras que chegamos sin ter ni idea, que valientes, Sí. que inconscientes. Sí, por eso a mí me dá moita vergonza, por eso digo que me dá vergonza ver o documental, porque éramos unhas tontas, joder. Nos metímonos ali, non tiñamos ni puta idea, íbamos, facíamos preguntas que igual ahora ti ves e dis, vaya puta mierda de pregunta, eso era super obvio, porque non tiñamos ni idea de nada. Claro, tiñamos fame e fomos comer. Sí, sí. E agora vemos e dicimos, igual non fomos a unha estrella Michelin. No sei, claro. Que nós non estábamos preparadas. O sea, fomos en plan, bueno, e que fas ti? Sí, claro. Pero ao final entrevistamos a xente super guai, xente que tiña un montón de coñecementos, o sea, ao final sí que salimos super aprendidas. E a min o que me gusta tamén é de que as entrevistas que facíamos non era vamos a entrevistar al profesor de non sei que, non sei quanto. No. Porque, quero decir... É que fixéramos tanta comedia. Eu entrevistando a Xosé de Calandraca, así, rollo, porque todo o que decía como desde un punto de cercanía, de amabilidade, de cariño a como el traballaba, que eu estaba embelesada por todo eso, estaba así. De feito, creo que é unha das entrevistas que menos utilizamos porque é como... Ti parece que estás loca. Pero é que sí, é que era verdad. E claro, quero decir, ti, pues, igual non conoces ao Xosé de Calandraca, igual non conoces o seu traballo, pero que igual é moi interesante o que ten que decir sobre este tema. Entonces foi como empaparse de xente diferente que non ten por que ser a persona que máis triunfa, pero que igual ten un traballo detrás ou un punto de vista super interesante. Para mí, por exemplo, Pedro Lamas é posiblemente un dos mellores músicos que temos neste país. Compositores e todo. É todo, en plan, é que non podo resumir todo o que fai el, pero el nunca é a cara visible de algo. No. E a nos pareceu super importante entrevistalo porque foi unha persona que marcou a nosa vida como pandereteiras, como todo. Vou fi a súa entrevista, eu comíme a olla a semana seguinte dicindo, ostras. Claro. Sí.
E fomos a falar cunha comunidade que honestamente está namorada do seu traballo. A min eso fascina, en plan, poder falar de xente que lle apaixona o que fai. O sea, xa me gustaría que todo o mundo fose así, non? E aparte que nunca ninguén nos tratou con condescendencia, ninguén nos... En plan, estas tontas aquí viñeron. No, en plan, sempre moi honestos, ensinándonos o seu traballo. E ao final, é que as perspectivas... Eu cando comecei, non era isto, O sea, eu deille tantas voltas á cabeza con todo o que nos contaron. Claro, porque aprendes mogollón. Un montón. E hai ese rollo de que eu creo que si alguén chega onda a ti con curiosidade real, pois eu creo que vas a responder pois ensinando todo o que ti poidas ensinar. Sí. Sí. Como non vamos a facer isto e non o compartir? É que era obligatorio, en plan, era unha parte intrínseca do proxecto. Claro. Non ten xeito que eu conseguir isto e non... Claro, que vas facer con isto? Jardar para ti? No, bueno, ten que revertir na sociedade. Pero a maiores nós sempre fomos moi conscientes de que eso tiña que pasar porque viña, o sea, puidemos facer o proxecto porque tuvemos unha subvención con cartos públicos. Eso é certo. Entonces, desde o momento no que vamos a Fonsagrada, a gasolina se paga ca iniciativa Xove, que é unha subvención de xuventude da Xunta, pois o que nos cantou Benjamín, pois vaise devolver. Sí. É o que nos cantaron as señoras de Anxerís. Sí. De que nos cantaron Suso e Carmiña. Claro. Obviamente. Paréceme que nós o temos máis fácil. Porque, quero decir, agora nos ti pides... Quero decir, que non é fácil pedir unha subvención, pero ti pides a subvención, tal, tes uns cartos públicos, ti tes un móvil, tal, podes gravar algo fácil. No momento no que ti tiñas uns recursos moi limitados e tiñas que irte hasta un sitio no que, pois, que igual ti non tiñas un coche, ti non tiñas un transporte público que funcionara relativamente ben, nin ningún tipo de recurso, tiñas que ir hasta ali, pois igual si que dis, pois vou me quedar para mí. Sí. Quero creer que eso é o que chega a túa cabeza. ¿No? Quero dicir, dentro do que cabe sería un razonamento relativamente lógico. Non, e ademais, nos fixémolo por ocio. Sí. E hai moitísimas persoas que esa investigación a fixeron porque necesitaban para o seu traballo. Entón, pois eu creo que aí tamén empezan os debates. Sí. E nós sempre nos plantexamos isto, eso, como ocio, nunca como un traballo. Se isto pasa a ser un traballo, eu non o quero seguir facendo. Se pasa a ser un traballo porque me custa facelo, porque digo... nese sentido, sí. Xa non o quero facer. Entón xa non o quero facer. Creo que é algo obligatorio nos xogos florais. Claro. Non podemos facer, o sea, chegou un punto no que dixemos, podemos seguir facendo unha salvaje de cursos, podemos seguir facendo as cousas que nos disfrutamos. Ao que iríamos nós? O sea, é o mismo que dixemos co das redes. Que consumiría eu? Vale, pois que consumiría eu na vida real. Sí. Non sei, na pandemia tuvemos unha enajenación mental transitoria. E que ademais foi a túa idea, dixeches, vamos a hacerlo, nos dixemos, claro que sí, porque, claro que vamos a a ver, o rollo foi... Na pandemia consumiuse moita cultura. Sí, sí. A xente estaba a topismo. Eu recordo estar lendo sobre a Corte do Amor. Sí. Verdad. O sea, en Betanzos temos a Raíña das Festas, que é un rollo no que o día do patrón, pois unha rapaza en idade casadeira se viste cun vestido de blanco e vai desfilando por todo o pueblo. Presentándose en Sí, sociedade. era unha presentación. É unha puesta de largo. Sí. Entón, pois, investigando, que eu isto xa o sabía, pero cheguei ás fotos nos que esa corte, porque a Raíña das Festas é a súa corte das súas amigas, que suelen ser como 12 ou así. Pois esa corte do amor, no 1918, estaba vestida co traxe tradicional galego. E claro, no momento no que ti non tes ningún tipo de referencia de nada que ti entendas como tradi, en Betanzos dis que acabamos de encontrar. Claro, e resulta que todo iso viña de que iba acompañado da celebración dos Xogos Florais, que era un concurso de poesía, pero que iba acompañado moitas veces de máis concursos, por exemplo, había un de pintura ao aire libre ou de investigación. Entón, pois todo iso pareceunos que podía ter moitísimo potencial si lle dábamos unha relectura nos tempos nos que andamos. E si que, pois, o desligamos do que pasa nas festas a día de hoxe, porque eso, pois,
depende de outras movidas, Efectivamente. pero trouxémolo ao noso terreno. Claro. Sí. E dixemos, vale, nos cantamos. Por que, en vez de un concurso poético escrito tradicional, non o cambiamos a un slam? Así a xente participa, o público participa, tes 3 minutos para presentar a túa peza, son 2 rondas, o sea, tens que presentar 2 pezas. Nos facémolo así, segundo donde vayas, varían un pouco, pero nos en xeral baseámonos nas do slam de Santiago, e, bueno, nas que teñen máis ou menos fijadas. Tes 3 minutos, podes usar instrumentos, podes ler, podes facer representación, e pois, o público vota en mesas, suben unha pizarrita coa tua puntuación despois de presentar, vas apuntando, quitas as notas máis baixa e máis alta, fas a media e a partir de aí. Claro, porque todo isto é nun bar. Sí, facémolo Efectivamente. nun bar. A nivel práctico era maravilloso para nos porque ti non tens que contratar un Xurado. Claro, esa era a parte práctica. Despois está o feito de que ti fas que todo o mundo participe. Claro. E iso é maravilloso a nivel de dinamización. Tamén está genial que ti poidas decirlle a unha persona, mira, ti tes os teus poemas, pero igual non tes un sitio onde recitalos. Igual te apetece empezar a facer pois Sí. poesía, stand-up poesía, eu que sei, te apetece recitar, pois aquí tes un espazo. Claro, o que sí que quixemos facer para traelo ao noso terreno é que é obligatorio que haxa 4 versos con rima sonante nos pares, como son as coplas tradicionais. Unha estrofa ten que ter ese... Claro, ese romance. Sí, obligatoriamente. Intentamos mantelo, consideramos que é algo que temos que manter. Sí. Sigan os xogos florais ou non sigan, consideramos que é algo que queremos manter. É como o punto desde o que se artellan todos os xogos florais. En plan, ten que haber un concurso poético, porque senón Non ten sentido. Non ten sentido. De aí nace. E a partir de aí xa vamos artellando. Música tradicional a tope. E despois tamén que no concurso tradicional ao final había un xurado de señoros que eran os señoros da literatura dese momento e aquí pois rompemos completamente con iso, quero decir non queremos eso. creo que foi fai 2 anos pois veu Adriana a recitarse uns buenos poemas que pois un contido Extremadamente erótico. entonces Sí. e os que votaron era xente que estaba tomándose unha caña no Lanzós en Betanzos. Na hora do vermú, Sempre. que guai. Ademais, temos a sorte de contar normalmente ca colaboración do Café Lanzós e co cura de Betanzos que nos deixa que montemos todo pase un tinglao no atrio e decorámolos con flores e tal, estamos moi contentas con Efectivamente. eso. É algo que queremos que se manteña fijo. Sí. E despois, bueno, temos feito algunha especie de obradoiro, temos feito viñera Felisa... No. Monse a facer Viñera o seu Monse. espectáculo de conto chun traxe, porque nas primeiras edicións queríamos darlle un punto importante ao traxe, Sí. que se falara sobre el, Sí. e estuvo moi guai, quero decir, Monse ali contou, o sea, o espectáculo estuvo super divertido, pero creo que o ano que nos tal, joder, porque foi increíble. Trouxemos a Gerai do Sarillo e el falou con Ángel Arcai que acababa de entrar no museo, deixounos entrar e dixo, déixame ver que pezas auténticas tes aquí, e vestíunos a nós e fixemos un desfile no que Gerai folle contando ao público cada peza do traxe a como era, que pertencía, de onde salía, como se utilizaba, Zona de que parte Betanzos. era. Claro. Zona de Betanzos ni siquiera, porque a ti vestírate de montañesa. Sí. E todo con pezas do museo. Sí. E Despois despois das pezas ao Concello de Betanzos, pero Eu acordame que tiñamos un medo. Claro. Porque non lo meteu Gerai, porque claro, nós chegamos e Gerai dixonos, o sea, por talla dixo, hai isto, eu creo que lle pode servir a tal. E eu penso que ti máis eu levábamos as pezas máis delicadas e el dixo, non podedes bailar, non podedes tocar, non vos podedes nin vestir, nin desvestir solas. Entonces nós chegamos ali así, como si fóramos unha Barbie, e el dixo, tal camisa, tal dengue, nin se che ocurra moverte, non sei que, ahora poño chesto, e tiñas que ir desfilando, Sí. Foran tamén os do Entroido de Samede. efectivamente. Sí.
viñeron Sí. a desfilar. Xente gustará moitísimo. Fora precioso. Pero eu pensei que ibas decir o ano que veu Meiga aí. Buah, Dios mío. Chulísimo. É que foi todo o mismo ano. Sí, foi ese mismo ano. Foi un gran ano, Sí, eh? foi un gran Foi un ano. ano moi bo. Viñeron Claro, aí, fora do- super guai. que fora 2022. Drag Queen Pandreteira. O ano 2022, que ese ano Divertidísimo. fora dedicado a Antolín Faraldo, e subvencionaron a Diputación da Coruña. E nós Fixéramos fomos ali, tamén un concurso xornalístico. efectivamente, en honor a Antolín Faraldo. Sí. E nós fomos ali e dixemos vamos a traer a esta drag pandereteira e estaban todos os políticos de turno mirando a esa muller dicindo buenas noches, Sada. E quedaronse así e dixeron pero que está pasando? E eu creo que nadie saliu descontento. No, No. A todo xente mundo pasou dixo, uno moi ben. "Flipei, que divertido foi, non sei que. Eu dixen, Sí. necesario. Sí. Sí. Necesario. Todo Dios cantando na Kiro. Sí. Un soño. Aquí no Klaus. Sí. Maravilloso. E despois, pues agora intentamos tamén buscar un pouco xente nova que tea meténdose de repente que diga, ui, igual apetéceme un grupo. Llámanos. Si queremos facer a música tradi contemporánea, temos que facela con vaqueros. Si moitas veces a xente non quere que se relacione facer música tradicional con vestir un traxe do 1850. Refíreste a eso? Pero é que nós sí que aí pois nos fixamos un pouco no Domingo das Mozas. Sí. E de feito o concepto era Domingo das Cabaleiras, porque é Betanzos dos Cabaleiros. Sí. Pero Pero tamén xurdiu de que queríamos saber máis do traxe de Betanzos. Claro, Foi sí. egoísmo puro de decir, Gerai, vennos ensinar. Venos Sí. a ensinar, temos este recurso, que podes facer? El disco. ademais sabemos que hai un traxe de mariñana, entonces pois Claro. habendo eso, Ángel, porfi, deixasnos ir ao museo ver os traxes tal? Sí. Sin problema. Pa'lante. eu creo que tamén está guai ese rollo de pois houve o Domingo das Mozas e faime ilusión ir ao Domingo das Mozas, igual me coso unha falda porque ese día me gusta presumir e tamén eu pois tuve ese proceso de que cando entrei no grupo eu non me vía guapa co traxe. Xa. E ese proceso de irte vendo guapa co traxe, de repente, pois o Domingo das Mozas que che faga ilusión, verte guapa, tal, estas fotos con Harbo, dis ti, pois que guai poder facer en Betanzos un equivalente. E que a xente veña e diga, pois estreno focos pa o Domingo das Cabaleiras. O problema é que deixamos de facelo. Claro. Porque a xente non se animaba a traer nada. E tamén porque nos a nivel organización era moi Claro. práctico. Poñer cadeiras. Imagínate, claro, poñer cadeiras co traxe. Non recomendable. Ter que ir correndo dun lado para outro porque o técnico do sonido ten un problema, cos zocos, joder. Sí. Ben movidón. Sí. Foi xa Claro. algo pensar. Pero eu o de verte guapa co traxe, eu vexo desde a perspectiva de cando íbamos a clases en plan aeróbic, decíamos, témonos que vestir / disfrazar. Despois pasámonos xa a voume poñer a roupa de baile, ou poñerme de galega. E xa cambia a perspectiva. Sí. Xa non o ves como menudo puto circo, que me teño que poñer todo eso. Xa non o sintes alleo. Claro. Claro. Ahora digo, jova, teño que poñer todo eso, pero é que o resultado... Ao final, poñémonos eso aquí, sácame... Sí. Pero porque o faz teu. Sí. Claro. O sea, que eu creo que co traxe que me vestiu Gerai ese día nunca me vou a ver tan guapa. Non vai pasar, non vai Co que pasar. me vestiu no Domingo das Mozas de hai 2 anos. Non lo voy a superar. Eu levaba un dengue bellísimo, antiquísimo, un mantelo propio, peinárame todo, e eu iba así e dixen, es que estou increíble. É que me vai a negar? Claro, é que che diría a Noelia de 15 anos que te ibas a sentir así de En guapa absoluto. con ese traxe. Ni de coña. No. Ni de coña. Creo que era un amago de recuperación nos anos 90. Sí, por aí. Pero claro, con ese formato de Sí. concurso poético máis... Claro, que xo Entonces, das Irmandades da Fala, estamos falando, sí. O sea, Que tiña moitísimo poder en Betanzos, en plan, Sí. estaba moi arraigada. Pero claro,
perpetuaban os estereotipos que... Tuvemos que ir cambiando porque o proxecto tamén cambiou. Empezamos 7, agora estamos 4. A vida cambia, somos, o sea, non somos as que éramos antes, cada unha ten a súa vida privada, pues, con sus trabajos, sus mil mierdas, entonces chega un momento no que tens que adaptarte, quitar e ser consciente do que podes chegar. O sea, estas propostas que fixemos en 2021 e 2022 foron increíbles, pero tamén foi un currazo que te cagas, cos seus agobios, cos seus problemas. E ao final non nos disfrutábamos tanto. Efectivamente, no, tanto no. Eu os primeiros anos non o disfrutei. Vale. Porque estás ali e estás pensando que hai que facer, hai que traer o ramo para esta persona para o final, hai que presentar isto, non me podo olvidar de decir isto, non me podo olvidar de falar co concelleiro, non temos que o primeiro ano que era do COVID, hai que collerlle o teléfono á xente, para hai que sentarla, non se me poden levantar, non se... Buah, é que era mil cousas. Entonces eu acórdome que o terceiro ano foi o único ano, o sea, o primeiro ano que o disfrutei. E dixen, joder, que bien me lo estoy pasando. Entonces, e ese fora máis reducido. Sí, e tamén depende pues, de si conseguimos cartos, porque ao final a nosa asociación non cobra ningún tipo de cota aos seus socios. Efectivamente. Porque, bueno, eu polo menos considero que o popular non debe revertir directamente na sociedade e eu non lles teño por que cobrar ningún chavo por iso. E... sobre todo a actividade que facemos, quero decir. Claro, se fose outro nivel. Se fose outra actividade, sí que tería sentido, pero isto non. E este ano non tuvemos sorte, non saliu a iniciativa Xove. Que contamos sempre. Sí, e tuvemos que autoxestionarnos como pudemos. E mira, saliu. Claro. E non estábamos tan estresadas. Fixemos o que pudemos co que tiñamos e saliu. E estábamos contentas, que é o importante. E recibimos moitísimo cariño da xente. Eu creo que foi un dos anos que máis nos gustou, a mí polo menos, eu estaba moi contenta. Sí, o ano pasado e este ano gustounos moito, pero foi eso, ver que ti estás sufrindo por sacar algo adiante, porque quero decir, eu pasei moi ben ese día, pero antes foi un sufrimiento. Porque ti decías, arriesgámonos ou non a que sallan a subvención do Concello a ver se nos pode subvencionar o que xa fixemos. Temos que poñer cartos do noso bolsillo porque como somos unha asociación sin ánimo de lucro non temos cartos de noso. Entonces, tiñamos algún obradoiro que déramos. Sí, claro, pero ao final non te dá para montar o tinglado que queres montar, claro. Entonces, reducímolo a unha xornada no que se fixo todo xunto. Fixemos slam, despois veu Pan Sen Front, despois pola tarde dimos os premios e pola noite houve o concerto dun tobello. Xa, pero en que festival a un tobello lle van a regalar un tobello? É verdade, Porque non é só lo Pero sí, o sea, eu flipei con ese rollo de estoume matando para isto e o que estou recibindo é moitísimo cariño da xente. Porque ademais tamén cambiou un pouco a dinámica polo feito que fixemos nun bar. Eu notei moitísimo ese cambio, porque antes fixémolo no claustro de Santo Domingo, que é un sitio precioso e queda super ben, pero é outro ambiente. É outro ambiente, é un ambiente de ir a ver un concierto sentado. Claro. A ver un concierto tal, costábanos moito que a xente bailara. Por exemplo, foi a Lana, e a Lana que decís, joder, toca cancións que te dis, vamos a bailar. E costaba, pero aquí, ao estar no bar, claro, a xente, pois, entre que non cabía un pouco, non había mesas para todo, a xente estaba de pé, a xente estaba bailando a tope. Ademais é un bar ao que xa sabemos que a xente vai en fin de semana. Entón dixemos, bueno, os que xa van ir, que non iban a vir a vernos a nós, van estar aquí. Entón, si queres, levántase e vaise, pero non se van a levantar. No. Polo tanto, pode que lles abrallemos e que lles encantemos, poden que digan, bueno, están de fondo. A mí sirven máis dúas. No, a ver. Polo menos estás consumindo. E igual sorprendemos, traemos algo que dices, xa máis os coidaría. Non contaba, claro. Claro. O sea, os xogos florais están. No formato que teñan que salir, pero van a seguir. O sea, o formato que, o sea, o que sempre vai haber é slam. A hora da sesión Bermú ás 12 no Lanzose, que eu creo que eso vai ser inamovible. O objetivo da miña vida é que os xogos florais non teñamos que ser nós solas as que o mantellen. Quero dicir, que eu cando pare, haxa alguén que veña detrás e o siga facendo. Sí. E despois, no resto de actividade, creo que é un pouco buscar sinerxias. Sí. Con outra xente de Betanzos ou arredores,
con outras asociacións, e que sei no Entroido de Samede pois temos aí pois xente moi guai que está cerca, lazos moi Que chulos ten que... moitas ganas de facer cousas. Sí. Lazos moi chulos que decimos no documental xa. E tamén eu parto de que isto é un proxecto egoísta. Eu fago o que eu quero facer para min. Tamén. tendo en conta pois eso, Sí, claro que sí. que pero porque si fas algo que a ti che gustaría ver con ese mimo, con ese cariño, Falo de outra maneira. e a xente entende eso. Sí, E ese amor é contagioso, sí. Sí. basicamente. E despois, pues, a nivel de redes, pois reinventarse ou morir. Sí. É o que toca. O sea, que ahora mismo hai mil cousas que están salindo super guais e eu tamén teño unha cruzada ahora mismo personal que é o feito de que pois están as mecas de Galicia nas que se foron a recoller e sempre se fala de que a comarca de Betanzos e arredores é unha zona morta. E pareceme que eu non quero aceptar eso. Para min eso é mentira, entonces eu creo que haberá algunha parte do proxecto na que se intente cambiar eso, porque se nós fomos o vídeo do país e nos cantaron uso a propósito, significa que, bueno, que nos vai a costar moitísimo, pois sí que nos vai a costar moitísimo, pero igual encontramos algo. Entonces merece a pena que o proxecto vaya por aí. Sí. Para que o resto de xente que igual vive nesas zonas mortas tamén pense que a súa zona pode non ser morta. Sí, E igual hai unha persona de non sei, de un sitio no que lle din aquí non se cantou nunca, que diga mentira. Sí. Efectivamente. E que non graves a unha señora de Becerrea cantando Imende, porque daquela non ten moito xeito. Sí. Sí. Que a mí encántame, cando ti vas e che minten. Sí. Ai, por favor, como me gusta, Dios mío. Trátame mal, mínteme, sí, sí. Por claro que sí, pero é que é eso o que as fai únicas. Sí. Sí. O que as fai únicas, quero dicir, son esas señoras así. Eu non sei se ti te vas a aproveitar de min ou non, vouche mentir un rato hasta ver de que vas. Obviamente, pareceme superlóxico. Tú me metendo na tua casa e non me conoces. Vale, se hai que pasar este trámite, pasámoslo. Va, pero é que eu creome todo, o sea... Claro, ese é o problema, que eu tamén. Entón, ti Ya. chegas e dis... Aquí hai algo que non cuadra, pero... Sí. Xavi e Vieito foron a un xunto... Sí, creo que era un centro de día. Era o centro de día e foronlles. Que nos lo contaron na entrevista que lles fixemos e dixeron foi maravilloso porque había xente que reconectou con algo do que non se acordaba. Jova, ese día igual escoitar cantar a do lado dicen, eu tamén sabía esa. Ou igual simplemente é que a fan feliz ese día. Xa está. Claro. A ver, A cultura tamén en comunidade. En plan... Ou igual sabeme contar un conto que flipas. De que o seu veciño veu a Santa Compaña un día que chegaba tarde de estar na taberna. Vale. Fabuloso. Encántame, dame máis. Gústame moitísimo. E a mí é que me parece idiosincrasia que se está perdendo. non, é a maiores, a donde vamos como sociedade, si a xente maior, é que as residencias de anciáns xa non están no centro das cidades, están como apartados, moitas veces casualmente ao lado dun tanatorio. Entón, si é aí donde queremos mandar a xente maior, nas casas das aldeas que dá igual, pois é que somos. E si xa, pois, igual nesa tarde, pois non che canta, pero a min o que me parecería máis frustrante é que poida ser doloroso para ela facer memoria e non acordarse. Sí. Non para min gastar memoria do teléfono. Xa. É que, o sea, hai moitas veces que a morte non falamos dela, evitámola, tamén eso, levando a xente maior pa un asilo, olvidaste dese proceso da vida, e estorban, porque a maioría das señoras maiores agora, que hai todo ese debate nas familias de si mandala pa un asilo ou non, pero é que esas señoras din, eu cuidei a todo Dios, pois eu agora tamén quero que me cuiden. Tamén hai quen che diga o contrario, Xa cuidei abondo, non quero que vos cuidedes. Bueno, pois é unha versión
moi generosa. Sí. Pero a min a outra tamén me parece xusta. Sí, vale. Eu quería a túa. A min o que un tema que me parece tamén moi loco é que solo recollemos a memoria da diversión. Meu Deus. E nos olvidamos da memoria pois do duelo, de pasalo mal. Hai tantas cousas que se poden aprender de como a xente maior pois gestiona todo eso. O sea, hai como todo un proceso na maneira na que son os velatorios. Porque hai moita xente que di os velatorios eran festas na casa, era super irrespetuoso para a xente da casa. Pero, sin embargo, agora falamos cos amigos e dicimos o día no que eu morra, emborrachadevos a miña salud. Eu vexo unha relación clarísima. Entonces, eu creo que realmente hai que preguntar por todo. Claro, é moito máis doloroso abrirte o peito para falar con unha persona maior. É moito máis divertido cantar con ela. Pero eu creo que tamén hai que recordar todo eso. Igual é por eso tamén polo que se está perdendo pois aprender a quitar o aire ou aprender todas esas cousas, porque veñen de estar nun sitio malo. Joder, tía. Eu non pensaba nesto, tía. Buah, viaxe. Non sei, No, parece unha reflexión increíble. Non falamos de... Home, é que como namoraban. Hai veces que a min algunha destas señoras, algunha das coplas, dime que eu firmaba con esa copla nas cartas que me mandaba co meu mozo. Pois non ten a melodía, pero ten o contido. Trouxémolas pensadas. Home, xa sabíamos que isto iba a pasar. Unha rumba que quero ben non sei a quen, quero ben non sei a quen, quero ben a miña nai que me quere a min tamén. Pero Sí. eu que sei, é unha resignación que a veces hai que ter na vida. Teño amor para dar, pero o único que quero é mamá. Vale. Bueno, eu que sei, un viaxe. Sí, moitos viaxes. Unha copla que cada vez que digo, unha copla que me gusta, que me dá alegría. Tamén non é dunha rumba, é dunha xota. Alegría de Oladea, non hai mellor alegría que te la barriga chea. E é un feito. Eu teño que decir que sempre me acabo fijando nas de desamor, pero en plan vengativo. En plan, é que desas, o sea, teño Claro. moitísimas que digo, increíble. O sea, eu podo dicirte 4. Venga. Además enseño máis todo Ramón. Non sei se... Amoriños, ainos na beira do río e me cajo nos amores a Mailena que os pariu. Cántame esa, ademais, sempre me decía Ramón, non a cantes con tanto ímpetu. Eu decía, como sale solo, Ramón. Pois súbeme. Eu que vou facer? Las cintas de mandil arrastran polos esteiros, así andan arrastrados todos os homes solteiros. Un clásico. Cando cozo teño pane. Cando peneiro fariña, cando de ti me enamorei e tiña ollos e non vía. E despois está a de que os creéis, yo soy mejor, que é Paxariño Jorrión vai cantar onde eu nacín e pregunta aos meus amores como se valen sen min. E listo. É que é un género de coplas que me parece maravilloso, porque así como as de amor gústame moito porque penso que son como moi amor visceral, en plan, Dios, de amor que sinto, non sei que... De por toda a vida. Sí, gústame moito, pero encontro que a maioría están escritas en castelán. Non sei se é porque é como unha desvinculación de como sociedade non somos unha sociedade tan romántica, nin que diga as cousas desa maneira, en plan é como vou a quedarche con esta copla porque non cho podo decir con palabras, entonces pues vou cantar, entonces desvincúlome falando en castelán porque non me representa e te la canto así, non sei que, así. Non sei que. Si me querías dar la muerte, olvídame prenda mía, no hai cuchillo máis fuerte para me quitar la vida. Encántame esa copla, pero síntome moito máis representada por a de... como se chamaba a das músicas?
Eu dinlle moitas pensadas a iso, a verdad. O sea, a min gustame pensar que é por esa desvinculación de é unha lingua que non me representa, entonces vou a utilizar para dar como un poquinho de espacio, sabes? Románticos. Pero non se non somos... decímoslo... Claro. Van con segundas por aí atrás. Está ¿no? mellor, así, Si entendes isto... efectivamente. Eran espabilados, eu creo que sí. Sí. Eu creo que sí. Irlle con segundas... Pero se ao final se casaban porque estaban preñadas. Pois porque funcionaba demasiado ben as coplas, tía. Literalmente ligaban un montón. Ligaban tanto que, chica, pasaban cosas. Necesitas saber de onde viña a cigüeña. Nunca Hai digas unha nunca. idea, Sara ten unha idea que leva dicindo anos que quere facer. E daquela hai dúas. Non sei se te vas dicir. Hai que hacer unha hija. No. No, a min hai un tema que a min me parece pois que é un temón, que é as señoras, por exemplo, que as súas nais tocaron, elas non quixeron aprender porque era inútil eso para a vida que elas lles tocaba vivir, e agora de vellas veñen a pandereta. O que pensan esas mulleres das que igual eu son profe, pois a min pareceme fascinante. E como elas fixeron todo ese proceso de decir, e despois que digan, é que a min leva a idea, eu non quería morrer sin aprender a tocar a pandeireta. Pero viron a súa nai hasta o último momento tocando, e nese momento non foron capaces de facer ese clic. E fano agora con 70 anos. Pois a min ese tema paréceme un tema que agora hai que preguntar e hai que tratar e hai que motivar a esas señoras para que, non sei, fagan moitísima memoria. É que é un estrato do folclore que non se lle fai nada de caso. Porque claro, son as vellas que dis tipo, moito non tocan, non son informantes, entonces é como, sí, as asociacións que van a tocar a unha foliada e che tocan máis formato cantos de taberna, a esa xente realmente nós, pois, que o que buscas é a recollida, non lle prestamos moita atención. Pero en verdad está feísimo, porque estamos utilizando a xente, o sea, dunha maneira superutilitaria. Sí. En plan, por que non crees, e iso tamén pois, é unha parte do documental, por que non crees que esta persona ten algo positivo de decirche? Algo que che pode aportar. Claro. É que igual ten unha salvaja de cousas que che pode aportar, porque só estás buscando a canción. Sí. É que hai que falar que a xente mellor e preguntarlle porque sí. Non porque che poidan dar algo. Claro. Eu atopeime con nenas que de maneira natural lles levo coplas en galego, coplas en castelán e lles parece mal as coplas en castelán, Pero muitísimo. porque elas interpretan que é pandeireta galega e que ten que ser en galego todo. Pero non sinten que eso se teña que trasladar á súa vida. É como, esta actividade está en galego. Vamos a facela en galego. Pero non siguen as movidas de vamos a comunicar en galego o resto da nosa vida. Non é unha lingua vehicular. Non non se inventa máis eu. Non é parte da súa cultura. Eu creo que a xente ten pereza. Cambiar a lingua na que te expresas leva moitísimo, hai que ter moitísimo esforzo e a xente non está disposta a facer ese esforzo. Total. Entón, E a xente é unha criticona. tamén, Partimos de aí tamén. sí, Os galegofalantes, quero dicir. Os castelanfalantes, de carallo. Pero os galegofalantes tamén. sí, sí. E ese esforzo hai que valoralo e hai que terlo en conta. E tamén, pero é que, bueno, é que hai moitas contradicións en todo iso. Sí. Eu, por exemplo, si que o da lingua, eu doulle clase de pandeireta a nenas entre 6 e 8 anos. Cando saliu o informe da RAG, chegáronme á clase dicindo que querían falar en galego
porque senón o idioma iba a desaparecer. E que elas entonces tiñan que falar en galego e que na clase de pandeireta lles parecía un bo entorno para empezar a facelo. E despois, as súas abuelas falanlles en castelán. E a min en galego, porque tamén lle dou clase ás abuelas. Entonces, entran as señoras pola clase, falanlles en castelán e eu, Casilda, que lle fales en galego a nena. Na miña clase faladelles en galego. Pero tamén síntome como policía. La policía del gallego. Literal. E non debera ser así. E as nenas adoecen por tocar. É unha plataforma super boa para iso. Pero hai esa realidade. E si, eu personalmente sí que notei un boom dentro do folclore. Pero de xente que ven a consumilo como ocio ou como actividade, pero que despois salen desos espazos e non repercuten na súa vida diaria. Quero dicir, igual escoitan o disco das Tanxugueiras, igual escoitan as fillas de Casandra porque lles gusta a música e iso está fantástico, e aí eu non me meto. Pero sí que despois non pasa a formar parte das súas vidas a nivel, pues eso, cultura, a nivel identificación igual, en plan, sí, estou super orgulloso de que pues, no meu país teñamos músicas tan guais como estas, que están super modernas e pues, unha cultura super guai. Pero despois realmente non sintes que esa xente quera participar activamente da nosa cultura. Non sei se me explico. Sí. Para nada. No. Para nada. O sea, quero decir, ti consideras que unha canción que escoitas en inglés para ti repercute en plan, Dios, isto vai me cambiar a vida? No, gusta o ritmo, gusta a canción, pola para ir andando a un sitio. Claro, pero non vai ser en plan, Dios, cambiou unha vida, ahora a miña personalidade vai a ser isto. No. Entonces, joder, pues ti fas un arranxo dunha peza, tal, non sei que, súbela a Spotify con sus moviditas, tal, guai, lo va a petar posiblemente, pero ti crees que eso vai a cambiar todo? No. Tens que contar que non, tens que contar que haxa xente que igual lle encante e sí, e outra xente que non, o sea, quero dicir, porque fagas eso non vas cambiar el rumbo del tradicional, porque non o vai facer. No. Que sí que é un feito que a música tradicional está en auxe e é máis popular a día de entendemento de pop actual. Sí. Pero non, repercutir auxe das Tanxugueiras eu vexo en eso, en igual sí que hai máis xente en algunhas foliadas puntuais, quero dicir, na Casa das Crechas, que está no centro, está cómodo, Na nave de Vidán. é fácil ir, por exemplo. e é... Un espazo que sinten seguro para comezar. Sí, e está fantástico, o sea, por Dios, sigan. Cos códigos que hai que seguir, pero que sigan. Aí va. Pois, É que xa te vin a cara, Este melón, yo no puedo hablar de esto. Non cantalas pareceme un pouco ridículo, porque quero dicir, cantábalas. O sea, eran parte do que facían. En plan, iba, pois, o millor unha copla en galego e a seguinte iba en castelán. Como que pode que viñeran do outro lado e son unhas adaptacións? Sí, pero que se basean que o pobo tamén era o creador e ao final, pois, se as adaptaban era porque lle gustaban e querían cantalas despois. Pareceme complicado. A mí parece un tema moi difícil tamén. Sí. O sea, pareceme que como todo necesita unha explicación posterior. Porque ti no momento no que traduces unha copla estás perdendo todo o contexto cultural que esa copla conleva. Si esta muller de este sitio estaba cantando esa copla en castelán é porque lle chegou de alguna maneira en castelán, hai unha razón sociolingüística para que esa copla este desa maneira. Entonces, no momento no que ti a traduces ao galego e a intentas facer túa, está moi ben, pero tens que ter en conta toda esa bagaxe que lle quitaches. Que tamén hai algunhas en castelán que claramente ás veces dices eso estaba escrito en galego fijo. Sí. Esa é unha É que traducción delas despois para o castelán. que despois tamén o rollo é quen as canta. É quen as escolle. Porque hai moitos profes de música tradicional castelán falantes que probablemente escollen máis coplas en castelán porque son as que entenden. Sí. E despois, se ti non explicas que eso se ten que cantar cos dialectalismos,
pois igual tamén e estás facendo, quitando esa esencia, esa copla, si a cantas en galego normativo, en vez de cos dialectalismos desa copla, desa fala, desa muller que a cantou nese momento determinado. Entón, eu creo que é un debate moi grande, pero a min esas cousas parecenme fundamentais. Porque hai moitas nenas que xa non saben dicir o N velar. Entón, Pero depende de moitas movidas aí. Sí. Que en canto de si metemos rasgos dialectolóxicos, si no, eu teño aí outra cousa que dicir, porque digo, vale, pero que eu son de Betanzos e os meus rasgos son estes. Porque vou a reproducir os de outra zona. Quero cantar esa copla porque me gusta, gústame a melodía que utilizan e todo. Por que non a podo cantar eu cos meus? Por que non lle podo usar geada a unha copla que non tiña? Porque a maneira na que nos plantexamos esta música é de representación como arcaica e arqueolóxica. Entón, supuestamente, collemos e poñémolo e representamos. Sí. Entonces, eu entendo así. Sí, a modo de reproducción, sí, pero a modo de ocio. Claro, pero se ti ao final acabas basando todo no ocio, hai unha parte que perdes. Xa. Para min ese é o medo máis grande que teño a todo. É como os puntos foliadeiros. Os puntos foliadeiros están que te cagas. Sí. Pero se ti vas perdendo os puntos difíciles ou que teñen un rasgo diferente, ao final estamos facendo os 4 mesmos puntos todo o tempo. É verdade. Entonces ti chegas a unha foliada e se cantas as mesmas 4 coplas, se faz os mesmos 4 puntos, se colles unha copla e lle quitas todos os seus rasgos porque che gusta, pois está ben porque ti queres transmitir eso, pero tamén estás borrando parte dela. Sí. Entonces é como unha dualidade moi difícil. Sí. No tradi temos demasiada responsabilidade. Temos que preservar isto, temos que guardalo, temos que non deixar que morra, temos que protegelo de todo. E eu estou nese punto, porque como teño tanto medo de que desapareza, como me parece que quedan tantas cousas que se van a perder polo camiño porque os informantes están morrendo, é como, hai que aprender todo e non hai que cambiar nada, porque como vamos a evolucionar? Se evolucionas unha cousa, igual perdes outra, entonces pareceme que como non temos toda a información para evolucionar a partir de aí, se xa evolucionamos sin ter a de antes, perdemos moitas cousas polo camiño. Entonces é como a miña rayada constante. É que eu non sei como me vexo a hora de representar. Digo, esta peza ten seseo explosivo. Eu non vou a representar un seseo explosivo de verdad. Como grupo igual, a posición de Gala está guai, pero como profe tes que explicar a outra. No, sí, no, sin explicación nada. No. No. Cultura popular, considero que é interpretable. Pero sin contexto, obviamente, que claro, non hai xeito non. É que, claro, porque vas a fosilizar algo. En plan, se evoluciona... Eu quería facer un disco solo de cousas que non se poden decir. É que eu creo que hai espazo para ambas cousas. Eu creo que non temos por que cortalo. Plan, hai espazos para facer X cousa, igual non todos os espazos sirven para todo. Igual non. Como sociedade chegamos a un punto que igual non me cunde estar falando do maltrato ás mulleres. Claro. Igual non me cunde. Por lo que sea. Por lo que sea. Eu aí creo na erosión. Claro. Nunca xamais vou cantar como te colla no prado, como te colla entre os feixes, vouche meter no carro erva para 9 meses. Si, bueno, pois ti non vas a cantar, pero aquí está Bayuca que na súa canción Sementei, sí. A que canta Antía, que eu a primeira vez que escanciei non puiden volver a escoitar esa canción porque di, Sementei millo miúdo no colo dunha rapaza, teño que irme antes de que o millo naza. E eu dixen, pero como esta persona con este alcance pode facer esta burrada? O sea, eu estaba traumatizada. E esa canción mola que te cagas, pero son incapaz de escoitada. Porque digo, pero como podes falar do abandono infantil así? Empezamos por aí. E do uso de las mujeres como podes. Entonces, creo que eu misma me respondín a esa pregunta nese momento. Non podemos negar a súa existencia, existen, e podería decir que se nos poñemos a facer unha representación 100% fiel, tal,
Terían lugar? Terían un espazo con sentido? Sí. Que ti decidas que non? Eu non me meto. Na actualidade, como ocio, como cultura... No, No. non teñen cabida. A ver. Hai que peneirar. No. O sea, non podes decir esas Seguro que burradas. E despois tamén hai que ver de onde veñen, eh? Sí. Porque hai moitas burradas que veñen dos coros. Ya. E que despois as vellas non as cantan. Pois igual, si esa burrada, que sei, pois a montou nun coro nos anos 20, non sei que señor, que despois esa versión se puido gravar, pero porque el pois escoitara a unha vella, pero realmente o curso natural desa copla sería desaparecer, porque unha muller non a cantaría posteriormente, pois eu aí sí que eu creo que hai que ter ollo con eso. Claro, é que tamén aí entramos nun debate que desto falara Pedro Lamas, que tuveron super en conta na entrevista que nos fixera, que é que a nós chegan as coplas que foron as millores. O sea, eso foi pasando por un montón de filtros e a nós chegan as millores. As que máis gustan. Eso di Claro, Rodrigo e es que Cuevas máis nos seus cultural. conciertos. É verdade. Entonces, hasta que punto, se isto non estuvera grabado, estaría aquí con nós? Pois igual non. Igual non, porque estás dicindo unha cousa que non ten xeito para o contexto no que estás cantando. E a xente non sabe o que canta. Bo, non sabe. Non entende as coplas. Quero dicir, eu inclúeme, moitas veces non entendo o que din, pero pregunto, porque igual estou cantando unha barbaridade. Sí. É que se non estás aprendendo a letra, como unha persona que non fala inglés está aprendendo unha letra en inglés. Por sonido, por sonido pa diante. En plan, Gústame como sona. A ver, como vas facer eso? Ademais, é que é o que decía antes que a copla. Como non, o sea, non a sintes tú, non a podes interpretar de unha maneira que ti a sintas tú porque non sabes o que estás dicindo. Que sentido ten eso? Dios mío. polo menos entendela, Claro, claro. Que despois podes te identificar máis ou non, menos, pero que se non a entendes, pois non te vas a identificar nunca. No. Sí. Axúdache. Ai, Dios, aí está a miña Claro. copa favorita do mundo mundial. Cal. Ai, Dios mío. Desubicada. Ai, é a miña copa favorita do mundo mundial. É que cando escoitei esta copla por primeira vez eu dixen, perdón, A ver. repite. Si Jesús murió en la cruz, clavado por 4 clavos solamente, ¿cómo no muere tu hermana si la clava tanta gente? É buenísima. En el libro. Pero dime por que presumes de tanta dianteira se levas máis amasada que os fijos nunha figueira. Esas cosas. Claro, pois eso. Este é un adianto do noso próximo traballo como pesquederas. Imaginaste. Subvencionado pola Xunta de Galicia. Asociación Prestadora de Servicios á Xuventude. Consellería de Igualdade. Olvídate. Ai. Ya está. Ay, qué guay. Foi muy guay.